Esta Semana Santa, o venres día 18, a zona do Queixo do Cebreiro atraerá un ano máis milleiros de visitantes a Pedrafita, unha data que contribúe á promoción do produto autóctono con denominación de orixe. E estas persoas que nos visitan pois empezaron a probar o queixo en Semana Santa e agora xa o consiguen a través dos medios de transporte que hai rápido e urxente, o consiguen en calquer lugar de España, incluso fora de España, non? Unha tradición que se mantén dende hai 28 anos. Coincide co momento de chegar ao alcaldía, e, bueno, aquel recorrido que eu fixen polas aldeas de artesanas que tiñan ali, pois o seu queixo preparado e non tiñan moito a quen vendelo, eran 4 artesanas e hoxe se convertiu, despois destes anos, nunha gran feira. A nova edición da feira deuse a coñecer este martes no Mercado Municipal de Lugo coa chegada da Deputación. A Deputación sigue decidida a apostar polos produtos de calidade non só a través destas feiras e destes eventos, sino a través de novas vías de comercialización que van a supoñer novas oportunidades de negocio para os produtores. Temos creada esa plataforma de comercialización electrónica los productos de Lugo. A calidade do queixo do Cebreiro ten moito que ver cos pastos desta zona da montaña de Lugo. Vivir nunha montaña é duro, pero os pastos son de outra maneira por ser zonas de montaña e o leite, que é a materia prima do queixo, pois é de gran calidad, en que non sea de tanta cantidade como é na Terrachá e outros lugares. Na degustación que seguiu o acto de presentación houbo quen se comprometeu a acudir o venres a Pedrafita. Está buenísimo. E como dice que é sin Pedrafita, a ver se nos acercamos el viernes, que canca es vigilia. Yo soy de vigilia, ¿eh? El viernes sí, entonces comeremos queso. Veño de probar o queixo, estaba muy bueno. Boa feira, a Pedrafita. Aquí, na Praza de Abastos Luguesa, hai algo máis dun ano, estableceuse un dos productores de queixo do Cebreiro. Non somos os únicos que temos aquí o queixo do Cebreiro. O queixo do Cebreiro, un dos seus puntos fuertes son as plazas de abastos, a venta directa. 4 empresas pertencen na actualidade ao Consello Regulador da Denominación de Orixe Queixo do Cebreiro.